Pero luego llegó el mensaje, vámonos a Madrid, y yo, guau, qué guai. Un mes levan planificando a viaxe na arquidiócese do Carballiño, pero as gorras non chegaron ata esta mañá, xusto a tempo para emprender a viaxe. Levamos xa a silliña, levamos visera e por aí creo que vamos pasar estupendamente ben. Tamén levan cadeiras pregables para facer máis levadeira a espera. Confían en achegarse o máis posible ao pontífice. Temos moita ilusión por ir ver ao Papa e a ver se non o vemos en pantalla e nos puderamos acercar a él. Con la ilusión de ver al Papa León XIV en persona, si pasa al lado y hasta nos agarra de la mano. Ao redor de 500 mozos de toda Galicia viaxan tamén con antelación para asistir á vixilia na Praza de Lima. Muy contenta, es una forma de alabar a Dios. Na Veracruz fixeron soar as campás no momento xusto en que León XIV pisou solo español. O párroco do Carballiño e o de Alvarellos, en Boborás, tamén viaxan a Madrid. E logo pois tamén os sacerdotes tamén temos a posibilidade de poder concelebrar moi preto do Papa. Regresarán en menos de 24 horas, pero confían en que serán moi intensas.